antes de nada, boas tardes e moitas gracias por vir. Este acto está organizado pola Muller de Esquerda Unida e o que queremos é informar sobre a reforma da lei do aborto. Para isto temos connosco a Isabel Blanco, que é xinecóloga na sanidade pública, feminista, e quería trasladarlle o noso agradecemento por participar neste acto. Falará tamén Eva Solla, que, como sabedes, é deputada no Parlamento de Galicia, como membro de Esquerda Unida, pois, entre outras cousas, nos explicará cal é a postura de Esquerda Unida no tema do aborto e, en particular, fronte a esta reforma de lei. E despois abriremos un turno de preguntas onde, tamén podes decir as vosas opinións. O que sí, agradeceríamos vos a ver se somos capaces de rematar sobre as 9:15. Como sabedes, o pasado decembro aprobouse no Consello de Ministros o anteproxecto de lei para reformar a lei do aborto. Agora vai a pasar ao Congreso, onde se poderán presentar enmendas, pero como, coa maioría absoluta do Partido Popular, as previsións son de que, despois dos pertinentes trámites parlamentarios, poda entrar en vigor incluso antes do verán deste ano. Esta lei elimina o dereito das mulleres a decidir, é dicir, a interrumpir o embarazo. A lei vixente, que se aprobou no 2010, contemplaba a posibilidade, é dicir, permitía o aborto libre ata a semana 14. Isto agora desaparece e volvemos a unha lei de supostos, como a que había no ano 1985. Daquela había 3 supostos nos cales o aborto era, legal. A malformación no feto, no caso de violación, ou que houbera perigo para a saúde da nai, da muller. Neste sentido, esta nova lei é incluso máis restrictiva, posto que se elimina o suposto das malformacións. Por lo tanto, supón unha regresión sen precedentes. Non hai en Europa, case en ningún país con unha legislación tan restrictiva a este respecto. Os exemplos que temos que podían ser comparables son tamén países nos que a Igrexa Católica exerce unha forte influencia, como este caso, que son Polonia e Irlanda. En Irlanda, no ano 2012, morreu unha muller nun hospital público porque morreu de septicemia, porque non se lle practicou un aborto, despois unha serie de complicacións. Ela o pediu reiteradamente, pero non se fixo porque supostamente non era legal, morreu. Ademais, nese país, como non se contempla o suposto das malformacións, é dicir, non é legal practicar un aborto, ainda no caso de malformacións, non se fan no sistema público, nin se cubren de ningún xeito polo sistema público as probas para ver se hai un tipo de anomalía no feto ou malformación. E se algunha muller quere realizar estas probas, que aquí se fan de xeito ordinario a todas as mulleres xestantes, pois ali ten que pagalo do seu peto e ir a unha clínica privada. Esta é unha dúbida que eu teño, que vai a pasar aquí con este tema se esta lei entra en vigor. En todo caso, creemos que esta lei é inaceptable completamente, que atenta contra un dos nosos dereitos fundamentais, que é denigrante para as mulleres porque non nos considera como persoas maiores de idade capacitadas para tomar unha decisión que atinxe as nosas vidas, e ademais vai a supoñer a seguir polarizando a sociedade, arrebatándonos dereitos
que como neste caso, un dereito que costou tantos anos de loita de moita xente para conseguir, convertir estes dereitos en privilexios de uns poucos. Porque, bueno, a mí o que non me cabe ninguna dúbida é que nas familias das persoas que queren impoñernos esta lei seguirán practicando os abortos porque non terán ningún problema para pagar unha clínica privada no estranxeiro, mentres que a maioría das mulleres deste país quedaremos nunha situación de total indefensión. Nada, despois disto, daría a palabra a Isabel. O aborto é un tema recurrente na miña vida. Eu recordo que desde que teño casi uso da razón un pouco máis, está presente. Está presente porque escoitabas que a veciña, aquela, co perexil, te pasara unha infección, perder o útero. Despois, cando empezas a ser un pouco máis maior, empezas a plantexarte o dereito a ter relacións sexuales, a disfrutar da tua sexualidade, e que non queres ser nai, pois entra o tema dos anticonceptivos, entra o dereito ao aborto. A vida vai pasando, en este país no ano 78 se legalizaron os métodos anticonceptivos, unha cosa que moitas veces parece que de ahora, de sempre, e non, 78, antes non eran legais. Vasectomía ligadura de trompas, 83, e chegamos ao 85 ca lei de interrupción, de despenalización da lei de interrupción do aborto. Isto todo hai que encuadrarlo en o que son os dereitos humanos e o dereito á saúde sexual e reproductiva. O dereito á saúde sexual e reproductiva é ter dereito a disfrutar da propia sexualidade, do xeito que sean mulleres, sean homes, ter dereito a planificar a natalidade, non ten por que ir asociada á sexualidade, aínda que o esquema oficial normalizado é unha relación coital que sí que pode ser reproductiva, pero non ten por que ser. Ter dereito e acceso a métodos anticonceptivos de uso cotidiano, de métodos anticonceptivos de urxencia, ter acceso a asistencia sanitaria cando un embarazo, durante o embarazo, cando haxa problemas de esterilidade tamén resolvelos, evidentemente tamén cando haya solicitudes de interrupcións de embarazo. No mundo as mulleres morren por problemas relacionados ca maternidade e con problemas, sobre todo vai relacionado co nivel económico, nos sitios de peor nivel económico e menos recursos sanitarios, as mulleres non acceden ao sistema sanitario e morren por complicacións dos embarazos, durante o embarazo, durante o parto. E nos países onde hai leyes que non respetan o dereito á interrupción do embarazo, o dereito ao aborto, os abortos se converten en clandestinos e fanse fora do sistema sanitario con uns medios adecuados, entón entra aí o risco outra vez para a saúde das mulleres. Neste país, hasta o ano 85, o dereito á despenalización non ocorriu. Hasta ese ano, eu traballaba no hospital. E que pasaba? Pois as mulleres, cando se encontraban nunha situación dun embarazo non desexado e querían interrumpir o embarazo, ou iban fora, que tiñan cartos a Inglaterra ou a Portugal, que eran os sitios, máis fácil acceso, ou iban a Mañosa, aquela que sabía un pouco máis, e intentaban interrumpir o embarazo, con todos os riscos que supón. O que hai unha evidencia que a Organización Mundial da Saúde recoñece é que nos países onde non hai leyes, onde hai leyes que prohíben o aborto, hai máis abortos clandestinos, hai máis abortos en malas condicións sanitarias, entón aumenta o risco para a saúde das mulleres, risco de vida e risco de saúde. A OMS, a Organización Mundial da Saúde, propugna que todos os países deben de ter unha asistencia sanitaria adecuada para as mulleres que queran acollerse a unha interrupción de embarazo. A interrupción do embarazo, sempre falamos dunha interrupción voluntaria, nunca se falou dun aborto obligatorio, porque moitas veces a xente que cuestiona estas leyes que fomos tendo dice, non, é que a muller se quere ter o embarazo, se quere ter o embarazo ten todo o dereito a ter o embarazo, e ten que ter dereito a ter axudas en ese embarazo, e ten que ter dereito a esa asistencia sanitaria, que non ten nada que ver co ter o dereito ao aborto. Entón sempre vai asociado a esa situación, se está prohibido, se é ilegal, hai máis riscos. Hai máis riscos físicos e hai máis riscos psicolóxicos, porque está claro que é distinto
que ti tomes a decisión en unha situación dun aborto non desexado. Por que pode ser un embarazo non desexado? Porque fallou o método anticonceptivo, porque ese día non o usache, porque ese día tuveche unha relación igual sin ter moitas ganas, pero a tuveche porque non tuveche posibilidades de negarte que non, ou porque tes un embarazo desexado e te encontran un problema de saúde da muller, un problema de saúde do feto. E a muller pode encontrarse nesa situación de ter que decidir ou poder decidir sobre o noso corpo. Un embarazo que empeza cando se xuntan as dúas células. Necesitamos, na especie humana, 9 meses para todo o proceso de maduración e de evolución, hasta os 9 meses poder nacer. Nos gatos son 3 meses, nos humanos son 9. É o que se precisa para que poda formarse ese ser e chegar a madurar e ter capacidade de vivir de forma independiente. Entón, aborto se considera que cando unha interrupción de embarazo, antes de que ese embarazo sea viable. Cando é viable? Pois depende do país. Por que depende do país? Porque depende, nos aquí temos un moi bo sistema sanitario, nace unha criatura de 28 semanas, 27 semanas e pode salir adiante, con seus riscos, de posibilidades de complicacións, pero pode salir adiante. Esa mesma muller que ten un fillo na 27, 28 semanas, estando en África, e non ten posibilidades prácticamente de sobrevivir porque non hai esos recursos. Entón, o da viabilidade do feto, pois todo depende dos recursos, porque moitas veces vemos na televisión houve un feto de 450 gramos e le salió guapo e hermoso e tal. Non contan os millóns dos outros que ou salen con moi malas condicións ou non saliron. Moitas veces aquí parece que o embarazo pode ser 4 meses e xa está, non. O sea, o ser humano no seu desenrolo precisa de ir madurando, empezan unhas celuliñas que empezan a diferenciarse, van madurando e van evolucionando. Claro que move as pernas e as mans, e claro, pero non pode respirar, senón é cando o pulmón está maduro. Me refiro a isto porque moitas veces falamos de vida, e claro que é vida, pero outra cosa é ser unha vida con capacidade de ser independiente. Entón, neste país, que pasou? Pois no 85 empezaron a despenalizar a lei do aborto, unha muller podía interrumpir un embarazo se era violada e había denunciado, se había unha malformación importante no feto que o avalaran dous especialistas, que se había risco para a saúde da muller, sea física ou psicolóxica, facía falta un informe, se lle daba esa información á muller, lle daban un período de reflexión de 3 días para ver se estaba aquela decisión tomada. E moitas veces que pasou neste país? Pois que como se podía acoller unha muller a lei de interrupción do embarazo? Pois dicindo que era un trastorno psicolóxico importante, entón era un pouco o que chaman todos entre coladera. Eu digo que era a forma de gestionar ese dereito con esa lei. Foron evolucionando os tempos, despois desta lei saliu unha lei que legislaba como se acreditaba unha clínica para poder facer interrupcións de embarazo, que condicións tiña que ter para que fora seguro para a muller cando fora algunha clínica, ainda que fora fora do sistema público, a clínicas privadas. Había unha legislación cas condicións que tiña que ter unha clínica para poder realizar interrupcións en boas condicións. Despois falamos dos scratches. Os primeiros scratches foron nas clínicas deste país, que eran clínicas absolutamente legais, que estaban aplicando a lei legalmente, e foron unha xente ali a facer todos aqueles números de personas moi pouco democráticas e respetuosas. Despois chegou no 2010 unha legislación, unha lei que se chamaba de saúde sexual e reproductiva e de interrupción voluntaria do embarazo. Estaba incluindo aquí a educación en saúde sexual e reproductiva. Estaban plantexando que é importante ter información para poder disfrutar da sexualidade, para poder decidir libremente cando unha muller se quere reproducir, cando non, que métodos anticonceptivos, ter toda esa formación. Esa lei, que é un paso, para mí me parece moi importante, porque non é solamente a cuestión reproductiva, sino que se vea realmente como é todo, non? Esa lei contemplaba que hasta a semana 14 a muller que decidira polas razóns que foran. Ninguna muller decide abortar porque ole catapún, ora vou a aborto. O sea, eu levo máis de 30 anos traballando e nunca vi ninguna muller que estuvera contenta de abortar, ninguna.
a calquer muller que abortamos nos doe abortar, nos doe tomar esa decisión, xa sea porque fora un embarazo non desexado ou porque te encontrasen aquela situación de ter que plantexarte esa situación, o sea, esa alegría con que falan, que as mulleres van e abortan e abran, eso non é certo, non? Entón, esta lei o que contemplaba que as mulleres dentro das 14 primeiras semanas que decidiran non continuar co embarazo podían facer a solicitud libremente, acollerse a lei, facer os trámites para facer a interrupción do embarazo. Contemplaba tamén a malformación fetal hasta a semana 22, se necesitaban dous informes, dous especialistas que acreditaran esa malformación, a gravedade desa malformación ou desa anomalía, e se pasaba dese tempo, porque ás veces a medicina non é unha cosa que sea exacta ao 100% e que sempre se detectan. Un embarazo é algo que vai evolucionando, agora poden aparecer unhas cousas, pero dentro de 2 meses aparecen outras que non se viron antes, porque hai que ver como van o corazón, pois pode parecer normal nun momento, un pouco máis adiante pode parecer que igual non é de todo tan normal, logo pode haber un problema, ou pode haber un problema que se manifesta ao ano de vida ou aos 30 anos. É dicir, na vida son cousas, é todo unha cosa dinámica, non é agora está ben, xa queda ben para sempre, non? Entón, recollía que esas anomalías que foran incompatibles coa vida ou que foran graves, fora de máis de 22 semanas, había comités nos centros hospitalarios donde se levarían os casos para facer un debate e ver se a esa muller se lle permitía facer a interrupción de embarazo. Porque moitas veces se encontraban problemas diagnosticados de forma tardía, xa foran por errores previos ou porque non se puderon ver antes. Entón, as mulleres quedaban aí un pouco fora da lei, que tiñan que acollerse e ir a outros sitios fora, non? Esta lei tamén o que recollía era que as mulleres de 16-17 anos, que a nivel sanitario da lei de sanidade, de autonomía do paciente, son maiores de edad sanitariamente, podían tamén solicitar a interrupción do embarazo. Se recomendaba que fora acompañada da nai ou do pai, e que no caso de que por problemas graves de familia esa rapaza non pudera, bueno, pues problemas familiares que pudera ter, non ser acompañada pola nai ou polo pai, que pudera ela facer unha solicitud do embarazo, e as menores de 16 sempre tiñan que ir acompañadas. Tamén hai que decir, desde que está esa lei, menores de 16-17 anos que non foron acompañadas é menos de un 1%. É dicir, que aquí dicen, que van as 16, 17 e abortan todas. Non. O sea, do tanto por cento global da interrupción de abortos deste país, das 16-17 anos, son sobre un 10-11%. E desas, un 1% non foron acompañadas. O sea que, realmente, son igual rapazas que están nunha violencia familiar ou de marginación importante, que por eso non poderon... Dicir, que era un tema que parece que o sacaron moito de sí, pero que tampouco na realidade todos os días non había ningún problema, non? Entonces, de todos os xeitos, esta lei non se chegaba a todo o país, non era en todo o país igual, non en todos os sitios de España podían as mulleres acollerse a esta lei. En moitos sitios tiñan que ir a outras comunidades, tiñan dificultades. Despois empezaron con que isto de educación para a ciudadanía, cosa esta de educación sexual, que non, que era mellor que non, que era mellor a religión. Entón, pouco a pouco foise menoscabando unha lei que en principio era respetada e aceptada pola maior parte da xente. Non hubo ningún problema grave de convivencia social. Bueno, pues as mulleres tiñamos un dereito aí recoñecido, porque, repito, é lei de interrupción voluntaria, non é que se obrigue a ninguén a abortar, é voluntaria. Entón, agora chega aquí esta situación de... Bueno, decir tamén que en todas as legislacións había unha objeción de conciencia pos profesionais, pero había unha obriga da sanidade pública de en cada centro ter personal suficiente como para asistir as mulleres que solicitaran a interrupción. Eu recordo no 85, cando empezou a lei do aborto neste hospital de aquí de Vigo, nos estaba o celador porque non quería levar a muller, non sabemos moi ben porque tiña que objetar. O setaba a que limpiaba, o setaba a enfermeira, podía osetar o anestesista, podía osetar todo o mundo. Entón era como un delirio aquel, entendes? Porque dices, bueno, hai unha lei, está cumplindo esta lei, esta muller ten dereitos a estar en este hospital, pois é como se vai a operar de apendicitis, o sea, o celador, con todos os meus respetos, non ten por que
dar a súa opinión se a traslada ou non a traslada. Entón, é unha lei que o tema do aborto sempre ten unha connotación moi ética, non é unha cuestión científica, onde empeza a vida, onde acaba, como é Pablo Medio, é unha cuestión ética, de principios morais e de principios. Por iso cada persona adulta, e as mulleres somos adultas, temos capacidade para decidir, igual que temos capacidade para decidir seguir un embarazo e criar unhos fillos, temos capacidade para decidir non seguir con ese embarazo. Entón, agora chega aquí este señor, entonces dice que bueno, la educación sexual, todo esto, nada. O sea, ahí, religión y con nota. De feito, na proposta esta de lei, sacan a educación sanitaria, de temas de sexualidade, do sistema sanitario público. O sea, non é función do sistema sanitario público. Hasta ahora, os centros de orientación familiar, unha das facetas que tiñan que ter era educación, formación nos institutos, dar formación, bueno, información a xente que fora polos COF, eso queda fora. Entón dicen que se hai violación, sí, falan moito de proteger a vida do non nacido, e dicen, bueno, o non nacido, de non nacido, pero se o non nacido é fruto dunha violación, xa non ten dereito, xa, a mí se me escapa un pouco esa lógica do non nacido, respecto ao non nacido, que son violadas como outra cousa, e as mulleres que igual chegan un embarazo porque tuveron unhas relacións sexuales, poden ser satisfactorias ou non, aí xa, como entramos co pecado, xa vamos a ter que ser castigadas, non? E entonces a outra cuestión sería a violación, o risco de saúde física ou psíquica. É grave. E o informe ten que... Es que o teño apuntado porque é como moi farragoso todo isto, o sea, é difícil. Menoscabo importante e duradero en el tiempo, o sea, eu como profesional, o sea, eu podo decir, ahora pásate isto. Pode evolucionar, pois, o 90% igual non pasa nada, un 5% tal, e un 3% se complica. Ahora, decir que eso vai a ser duradero no tempo, sobre todo un trastorno psicolóxico, é como imposible. É imposible, o sea, porque os profesionales son profesionales, non son adiviños. Entón, aí, todo está lío de complicación, necesitas dous informes do psiquiatra, o sea, ninguna muller que aborta vai por aí, ole, que tapón, yo aborté ayer, y se lo dice a la vecina, y él va a la plaza y dice, pues mira, ayer es que fui a aborté, y luego va a tomar un café y dice, pues ayer estuve abortando, o sea, no, es una parte de la vida íntima de la mujer dolorosa que no se suele estar aí contándosela a todo o mundo, non? Entón, aquí vamos a ter que ir a un psiquiatra que vai a ter que dicir eso, que é un menoscabo importante da tua saúde, e o proceso pode ser duradeiro no tempo, co que supón, que dicir, porque se ti tes un trastorno, que tes unha enfermedade mental duradera no tempo, igual que non eres capacitada, ou pode ser descapacitada para moitas cousas. Un informe, dous informes, porque ten que ser de dous psiquiatras que acrediten que estén de acordo no mismo. En medicina, como en todas as cousas, non hai realidades 100%, isto é así, eu digo que isto é blanco, outra me pode dicir, bueno, a mí me parece que é blanco, pero tira un poquinho para ocre. Outra dice, bueno, tiña ocre, pero tira máis ben para blanco. O sea, aí non son cousas exactas ao 100%, co cual, pode dicir, pois isto igual non pasa nada, muller, igual, isto non é importancia, o sea, depende da tua mentalidade. Mira, eu fai poquinho un artículo no Faro, me parece que era, que contaba a historia dunha psiquiatra, non? Dicía que era unha psiquiatra, que tiña 44 anos, e veulle a consulta a unha muller que lle diagnosticara unha malformación fetal para que lle fixera un informe, non? A muller tiña 23 anos, quería ter aquele embarazo, pero atopouse que a criatura estaba con unha malformación e necesitaba un informe da psiquiatra. Bueno, entón a psiquiatra a escoitou, acompañou-na un pouco, e dixolle que sí, que bueno, que se ela tiña a decisión que, bueno, lle fixo o informe, non? Pero a psiquiatra vai e falta a regla, a psiquiatra xa ten 3 fillos, xa non pensaba ter máis, falta a regla, pensou aquel día que tomara aquel antibiótico e a pastilla igual non fixo efecto, a psiquiatra está embarazada. Entonces, a psiquiatra pode decidir que aquela muller pode abortar e non pode dicir que ela pode abortar. O sea, un pouco como así, non? Como así, un pouco que chama a atención. Entón, seguindo cos informes, os dous do psiquiatra. Despois que hai que ir, que non poden ser do mesmo centro onde che van a facer a interrupción do aborto. Entonces, claro, se ti vas aquí ao Chubi, e o psiquiatra non pode ser do Chubi,
Entonces, non sei onde irán os psiquiatras, ou onde fará un aborto, non se sabe moi ben. Despois deso é un informe onde te van a informar de todos os riscos clínicos sobre a interrupción do embarazo. Sabemos, e hai textos, que unha interrupción dun embarazo, sobre todo canto máis precoz sea, ten poucos riscos e se fai en unhas condicións adecuadas, unhas condicións sanitarias adecuadas, de higiene, non ten os riscos baixos para a saúde da muller. Canto máis avanza o embarazo, pode haber máis riscos. Todo depende tamén da saúde da muller nas condicións en que se faga. Pois, claro, se pode dicir, bueno, é que igual eu conozco unha que morreu, porque tal, te deu unha reacción. Claro, tamén coñeces a unha que atropellou un camión, entonces aí a información dos riscos en principio é unha cousa que se fai en boas condicións, se vai a facer no sistema público, iso é unha cousa moi breve, o sea, de feito se fai un consentimento informado onde se informa deso. E despois tens que ter outro asesoramento asistencial completo, verbal, personalizado, individualizado, que o tengo todo apuntado porque isto é difícil así, sobre as alternativas que pode haber. O sea, unha muller está embarazada, as alternativas que ten para seguir co embarazo. Para resolver o problema, se ela di que ten un problema, porque está no paro, se come tamén, e ten un fillo, dous, ou non ten ningún, pois a ver, non sabemos moi ben cal é, ou non sei moi ben cal é igual, non sei, resolver o problema, informar do dereito do non nacido como ben jurídico protegido. Bueno, isto é así unha cousa como difícil de comprender todo. E despois o que máis preocupa é que dicen que este asesoramiento serían polos traballadores ou traballadoras sociais. A Asociación de Traballadoras Sociais dicen que, en principio, eso supondría que teria que haber recursos, pero tamén falan que eso pueden haber concertos privados de colaboración co sistema público, que decir que igual se pueden dar a esos colectivos que son de dereito á vida en contra do aborto. O sea, estamos falando dun tema moi moral, moi ético, entonces ese asesoramiento, ahora con a lei que hai, a muller se lle dá unha carta onde se lle explican todas as cousas que hai neste país de axuda ás mulleres que axuda ao embarazo, ela o pensa e os 3 días xa está. Para que a nova lei, se é que sale, necesitamos 7 días máis, o sea, pasamos por 4 profesionais distintos e necesitamos 7 días. E se non, as menores, se é que non están de acordo os pais non están de acordo, poden ir ao juez. E a mí o que me parece unha cousa terrible é que se os pais non queren que a nena siga co embarazo, o sea, que a queren obrigar a abortar, tamén ten que ir ao juez. O sea, que pasamos de ser unha interrupción voluntaria a que se abra a opción de unha interrupción obrigatoria. A mí me parece xa un atentado total contra todos os dereitos. Isto que pasa? Que pode ser se iso sale para diante? Pois vamos a retroceder moitísimo, vamos a perder dereitos de saúde, vamos a ter que volver a sair ao estranxeiro, os profesionales quedamos nunha situación de inseguranza absoluta, os expertos de diagnóstico prenatal están absolutamente en contra desta lei, porque os avances que supuso na medicina o poder diagnosticar antes de que nazca unha criatura con problemas, e que iso non é o 100%, supón un avance na mellora da saúde de toda a población, sería un retroceso. Os psiquiatras dicen que para abortar non é que estar enferma mental, que eles non queren acreditar eso. As traballadoras sociais dicen que tamén non contaron con ninguén. Entonces, a Organización Mundial de Saúde e a ONU recomenda que as nenas se empoderen, que tomen decisións, apoialas en tomar as decisións, o sea que é a lei de autonomía do paciente. Entón, o que pode ser isto é un retroceso, aparte de ser unha ofensa, unha agresión para todas as mulleres, para, como profesional, te sintes unha situación de inseguranza total, porque podes ir á cárcere ahora, non se sabe, o sea, a mí me parece moi complicado todo como fixeron, moi turbio, e cando as cousas están turbias, pode haber moitos problemas, non? E sobre todo as que podemos ir perdendo somos nós. Pois hai unha reivindicación de toda a vida que dice educación sexual para decidir, métodos anticonceptivos para non abortar e aborto legal para non morrer. Eu creo que seguimos na mesma línea, o que
temos que intentar que isto non vaya para adiante, porque senón vamos a regresar aos tempos onde unha muller con un embarazo non desexado porque tiña problemas se xogaba a vida, pois como se está xogando en moitos sitios de outros países en que non hai leis de interrupción voluntaria. Bueno, despois de todo este rollo, xa non vos conto nada máis. Eu creo que despois no debate, despois de falar ela, podemos... Boas tardes. Primeiro, agradecer o traballo das compañías da área de Muller de Esquerda Unida durante todos estes meses e tamén na organización deste acto. Agradecer tamén a colaboración unha vez máis de Isabel con nós e a súa implicación na defensa dos dereitos das mulleres. E tamén, por suposto, a vosa presencia aquí e o voso interese. A verdade é que este xa é o terceiro acto que facemos falando da reforma, desta terrible reforma do aborto, e certamente eu estou moi contenta coa resposta, porque sí que está participando bastante xente nos actos, aínda que, bueno, a pesar diso, por desgracia, e dada a premura dos tempos, nos queda moitísimo que mobilizar, continuar cos actos, continuar coas concentracións, coas manifestacións, co que se será necesario, porque, como comentou Isabel e como comentou Irene, certamente o que podemos perder, o que está en risco, é gravísimo, é moitísimo, e, dende logo, non podemos permitilo. Cando fixemos os anteriores actos, e mesmo cando nos manifestamos este verán en Compostela, pois todavía non coñecíamos o alcance real desta reforma. E hoxe xa, aquí explicou Isabel, coñecemos que desgraciadamente vai a ser unha reforma que nos vai a retrotraer incluso a tempos anteriores ao ano 85, porque, como saberedes, non perdemos solo os dereitos que alcanzamos, que se conquistaron con moitas loitas e con moito esforzo ao traverso da Lei de Saúde Sexual e Reproductiva do ano 2010, que, por certo, evidentemente, creo que se comentou aquí, tamén tiña, obviamente, as súas eivas, como Izquierda Unida, no seu momento, o noso grupo presentou emendas a este proxecto de lei. Obviamente, apoiamos e votamos a favor, porque era un avance moi importante para os dereitos das mulleres, pero é certo que sí contaba con algúns problemas que se comentou aquí, como podía ser, por exemplo, que o dereito sí se garantía, pero non se garantía dentro da sanidade pública. Por lo tanto, había inequidade, porque non en todos os lugares había centros e había profesionais para realizar os abortos. Eso é un dos exemplos que se poderían poñer, que había máis. Ainda así, obviamente, apoiamos, porque, como xa dixen, era claramente favorable comparado co que había hasta ese momento. Pero a reforma non nos fai perder solo o que se conqueriu no ano 2010, senón que nos fai pasar polo de 85, a dos supostos, e nos fai todavía ir máis atrás, realmente prácticamente a tempos da ditadura de Franco, porque realmente sí que é todavía máis regresiva, porque nos casos de malformación na 85 sí estaban contemplados, pero vemos como nesta reforma parece ser que non vai a ser así. E, lóxicamente, alarma a toda a comunidade non só feminista, senón a toda a comunidade sanitaria, incluso, como xa se dixo, a Organización Mundial da Saúde, que tampouco é o paradigma do feminismo, pero que nos está advertindo que claramente isto vai a representar un problema sanitario bastante importante. Realmente, esta reforma non obedece a ningún reclamo social, nin a ningún reclamo das mulleres, nin a ningún reclamo dos profesionais sanitarios, nin da xustiza, prácticamente non ofrece a ningún reclamo de case ninguén. Entón, cabe preguntarse para que se fai esta reforma, porque incluso sabemos hoxe que dentro do Partido Popular esta será bastantes controversias. É lóxico, é así, porque dentro do Partido Popular tamén hai mulleres e hai mulleres que abortan como é normal. E, bueno, xa o explicou máis ou menos Isabel, ata agora o aborto se estaba facendo xa antes, pero tamén, sobre todo, despois de 2010, con total normalidade en moitos centros sanitarios, sobre todo aquí en Vigo, que por sorte entre comillas, porque é un dereito, non? Se facía dentro da sanidade pública. É, algo totalmente
non sei que non se pode entender, é como se agora mesmo o Partido Popular plantexase retirar o sufraxio feminino para que as mulleres non poidésemos votar. E probablemente o motivo polo que o fagan pois esa unha estrategia política pois para convencer ou para primar ou algo así os sectores pois máis retrógrados, máis rancios ou máis cara dereita dentro do propio Partido Popular e máis cercanos pois a Igrexa ou a esa parte da Igrexa que controla a Igrexa aquí no Estado. A cousa, eu dende logo como estrategia tampouco a comprendo porque realmente internamente non lles está indo ben, están tendo pois bastantes problemas e bastantes, incluso outro día podíamos ver na televisión como esta muller Cristina Cifuentes, que dende logo é unha muller pois moi de dereitas e poderíamos dicir que bastante fascista, afirmaba que ela estaba en contra desta reforma e que se fora deputada incluso lle sería un problema pois a hora de votar, polo tanto realmente que ni sequera entre eles teñen un consenso en torno a esta reforma. Desgraciadamente pois vivimos nuns tempos que está imperando pois a barbarie, un tempo no que o sistema se está recrudecendo, no que vivimos na ditadura do capital e no que este sistema, ao verse en perigo, asegura pois a súa existencia pois esa como sesa. E iso inclúe tamén cercenar os nosos dereitos sociais, os nosos dereitos humanos e os nosos dereitos tamén neste caso como mulleres. Realmente xa non nos están a gobernar os gobernos, eses que foron escollidos, senón, bueno, a división de poderes prácticamente non existe e nos están a gobernar pois os poderes económicos e os poderes fácticos, que son a banca, as finanzas, as grandes multinacionais e aquí tamén, todavía, a Igrexa Católica, Apostólica e Romana. E son eses poderes realmente que nos deciden que dereitos podemos ter e que dereitos non podemos ter. Precisamente o control da sexualidade feminina, pois a propia reproducción, son unha loita antiquísima polo poder e os poderes fácticos e económicos non toleran ir perdendo porque as mulleres estamos avanzando dentro deses dereitos sexuais e reproductivos, nos queren controladas, nos queren sometidas e queren obviamente ter o control sobre esa reproducción porque a fin e ao cabo para este sistema as mulleres e sobre todo as mulleres obreiras somos unidades de produción en sí, producimos masa traballadora, producimos homes e mulleres traballadoras e obviamente o sistema interésalle controlar a nosa reproducción e lles interesa que non poidamos ser nós que planifiquemos a nosa maternidade ou a non maternidade, que poidamos disfrutar dunha sexualidade segura e dunha sexualidade placentera. Entón, aquí penso que onde as mulleres temos que plantarnos e temos que reaccionar. E obviamente non só as mulleres, senón tamén os nosos compañeiros, os nosos amigos, os nosos pais, os nosos irmáns, os nosos mozos, os nosos homes, porque, aínda que non directamente, a eles tamén lles influe. Lles influe porque é un dereito humano que se perde, é unha conquista social que se perde, pero tamén porque van a nacer nenos e nenas que non son desesados e que tamén son fillos e fillas deses homes. Fillos e fillas que non son desesados, en moitos casos, porque simplemente non se planificou correctamente e non se quería ter fillos, como dixo Isabel, ou porque non se poden manter, porque económicamente é imposible, ou porque veñen cunha malformación grave. Eu o dixen noutros actos, no Parlamento de Galicia, cando debatemos este tema, que debatemos en bastantes ocasións, pois o PP acusounos de ir en contra dos dereitos das persoas discapacitadas por querer que as mulleres abortasen os fillos e fillas con malformacións. Dende logo, un auténtico disparate que non só non ofende as persoas discapacitadas, sino que o que ofende claramente é a intelixencia. Porque esas mesmas persoas que din defender a vida e que nos din que atacamos as persoas discapacitadas son as que defenden un goberno que recorta continuamente en dereitos sociais. Dende logo, dende a entrada de Feijóo, na anterior legislatura se perderon máis de 800 millóns de euros en materia social. Se perdeu o orzamento, un 5% de orzamento en servicios sociais, un 10% de sanidade, un 15% de educación, e o resultado é que ao final
tamén se dedican menos cartos para a dependencia e desgraciadamente continúan a ser as mulleres as que se teñen que facer todavía a cargo dos menores, das menores, dos maiores e dos dependentes. Cando obrigan tamén a pagar medicacións, cando hai que adiantar os cartos das próteses, as cadeiras de rodas, e cando incluso agora están a recortar pois no transporte do 065, que é o transporte para as persoas con problemas de mobilidade e que levaban moitas persoas pois a centros de día, a centros ocupacionais, a facer actividades. A verdade é que resulta increíble que esas mesmas persoas que sosteñen ese recortes, que sosteñen ese goberno, poidan ter a cara de dicir que eles son os que defenden a vida, gabarse de que eles son os que defenden a vida. É algo absolutamente falso. A vida, as mulleres, se defende claramente pois, con dereitos sociais, con educación, con sanidade, con planificación familiar, con medios e con aborto seguro. E a vida digna para os nenos e as nenas pois, se defende pois, con alimentación, con sanidade, con educación. De ninguna maneira se defende coartando pois o dereito das mulleres a decidir sobre o seu propio corpo. Sobre todo, cando agora mesmo un de cada 4 nenos e nenas en Galicia é pobre, vive en situación de pobreza. Dende logo, eso non é defender a vida. E, bueno, xa comentou un pouco Isabel, ademais as mulleres que queiran acollerse aos únicos 2 supostos que nos van a quedar para abortar, fundamentalmente o psicolóxico, porque o outro é menos manexable, serán sometidas a unha tortura, que a describiu aquí. Para min é unha tortura ter que pasar por unha serie de valoracións, ter que pasar por un montón de profesionais e de persoas que te van a valorar, en teoría, probablemente ben, moi ben, pero que, ao fin e ao cabo, tens que pasar por eles, te van a xulgar, tens que explicarlles a túa vida, que problemas tes, por que queres abortar. Pois realmente é prácticamente unha tortura, un maltrato psicolóxico no que se criminaliza as mulleres por querer exercer os dereitos sobre o seu propio corpo. E ese maltrato, se dicía Isabel, aparte de pasar con moitos profesionais, obliga as mulleres a lo menos 7 días de reflexión, como se as mulleres que van a abortar fosen unhas tolas que van por aí abortando sin pensar no que fan. Básicamente é a culpabilización, a criminalización da muller para que pense que realmente é culpa, ese concepto tan religioso que é culpa delas e que realmente non teñen dereito a abortar. E no caso das menores de 16 e 17 anos realmente é sangrante, porque perden o seu dereito a decidir en calquer suposto, que dá absolutamente igual que na túa casa te violen, te peguen, que vivas nunha familia que non te coide, dá absolutamente igual, porque vai a ser un suízo, unha suiza a que decida sobre a túa vida. E ademais, en todo caso, voltamos moito atrás, porque a muller ten que ser sempre a que ten que demostrar que foi violada, que foi maltratada, que ten problemas psicolóxicos. É a muller a que ten que demostrar todo iso. En ningún caso se lle axuda ou se dá por suposto que a muller, obviamente, como ser humano e persoa maior de 18 anos, ten capacidade para decidir sobre o seu corpo. Non o podemos consentir. Non o podemos consentir de ninguna maneira. É, dende logo, un disparate. As profesionais e os profesionais sanitarios van a estar tamén indefensos, incapacitados para facer o seu traballo, para aquilo polo que estudaron, por aquilo que lles gusta, que lles motiva, que é a súa profesión. E resulta, ademais, ridículo un sistema sanitario que nos dá os medios para detectar as anomalías fetais e que despois non nos vai a permitir abortar. E resulta ridículo cando xa se facían os abortos pois dunha maneira totalmente normalizada, que non representaban, pois, hombre, non era unha alegría, obviamente, pero non representaban ningún trauma porque estaba asumido como un dereito pois das mulleres e como un dereito tamén sanitario. Vai, incluso, prácticamente, eu creo, baixo o meu punto de vista, contra a propia ética profesional e contra o código deontolóxico, ter os medios para axudar a unha persoa e non poder facelo porque a lei non o impide. Eu penso que as mulleres non o podemos permitir e tanto as mulleres como o resto da sociedade temos que loitar para impedir que se perdan estes dereitos porque xa non estamos na tesitura de poder perder máis dereitos, non o podemos permitir.
E eu dicía que as mulleres, vou rematando xa, e sobre todo as obreiras, pois somos para o sistema capitalista unidades de producción, de producción de man de obra, de masa traballadora, e por eso nos queren ter tamén controladas. E por iso, como somos nós as que podemos producir, as que nos podemos reproducir, as que podemos estar e as que podemos parir, somos tamén as que podemos ter o control desta situación, o control sobre os nosos corpos e as que temos que reclamar estes dereitos. Sexamos conscientes, fagamos a outras mulleres ser conscientes, formémonos, informémonos, falemos con outras mulleres e por iso considero que hai que seguir traballando, que hai que seguir correndo a voz, que hai que seguir informándonos, pelexar de maneira continua, nas urnas, nas rúas e nas institucións, porque dende logo non nos lo van a poñer nada doado, pero dende logo se continuamos traballando podemos parar os pés, porque moitas mulleres o fixeron antes e sobre todo en condicións moitísimo peores como podía ser nas condicións da ditadura, así que nos organizadas pois tamén podemos. Moito ánimo e a seguir pelexando.